Sobre esa cuestión, desde logo que os galegos quedamos de pedra pois ao ver esa alianza entre o Goberno de España e a UDASA defendendo os intereses de Audasa ante a Fiscalía eu creo que unha mostra máis que a UDASA vaille mellor cun partido socialista e o certo que aquí vemos que estánse de a defender por parte do Ministerio de Transportes eh, máis os intereses de propia audasa, os intereses eh, dos usuarios e eh, dos cidadáns eh, no que veciños de Redondela están a pedir pantallas acústicas, liberación de apias en Redondela e eh, medidas compensatorias como consecuencia das obras. Por lo tanto, eu eh, insisto que os galegos quedamos de pedra ao ver esa alianza entre o goberno de España socialista e, eh, e Audasa.